Presidenta. Hai 2 anos, na inauguración que se fixo dos 2 primeiros edificios do Gaiás. Silencio, por favor. Eu entendo que temos todos e todas fame. Silencio, por favor. Tamén era partidaria de que quedara para pola tarde, mas é a Presidenta Señora en todo Pontón. caso quen decide. Pois, como decía, o Presidente da Xunta deixaba moi claro cales eran os seus obxectivos para o Gaiás. Decía nesta inauguración que o Gaiás é unha obra á altura do MoMA de Nova York, o Palacio da Ópera de Sydney ou o Guggenheim de Bilbao. Era a nova parada obligatoria dos itinerarios culturais do século XXI, que a súa relevancia internacional sería un revulsivo nestos tempos que precisan máis que novas ilusións e que tamén terá unha repercusión interna que reforzará a nosa autoestima colectiva, eso sí, para aclararnos onde ten el as súas referencialidades políticas, porque xa nos aclaraba que o Gaiás prestaría un gran servicio á nación española. Efectivamente, despois de escoitar estas palabras do señor Presidente, pois é evidente que o único certo das mesmas é ese servicio de vocación a España que teimudamente vostedes profesan non só traicionando os intereses económicos deste país coa súa sumisión, sino tamén levando claramente adiante un plan de ataque á nosa lingua, de ataque á nosa cultura, é dicir, de desmantelamento de todo o que nos identifica como un pobo diferenciado, un pobo con lingua e cultura propia que vostedes desprezan continuamente. Mais, en todo caso, o que é evidente é que 2 anos despois da inauguración destos edificios, cando falamos da cidade da cultura, o único que se nos ven á mente son as palabras de despilfarro, de fracaso e de lastre para a cultura galega. Porque poden vostedes decir o que queiran, pero non hai ningún só indicador que diga que este proxecto ten rentabilidade para Galiza, nin desde o punto de vista cultural, nin desde o punto de vista económico, nin tampouco, e moito menos, desde o punto de vista turístico. Parécenos ao Bloque Nacionalista Galego que non é de recibo que mentres están recortando drásticamente todo o apoio á nosa cultura, que leva mesmo ao peche de moitas salas, de moitas das infraestructuras que xa existían, cando se están eliminando axudas ao tecido de base, ás nosas industrias culturais, a Xunta siga mantendo un gasto que a todas luces é desproporcionado e que non está tendo ningún tipo de impacto positivo para Galiza nin para os galegos e galegas. É evidente que o efecto Gaiás non existe e que de existir, máis ben, o seu efecto é devastador para a nosa cultura, devastador, en definitiva, para os orzamentos públicos de Galiza. Non hai, señor conselleiro, revulsivo cultural, non hai impacto turístico, non hai mellora da presenza internacional da nosa cultura. O único certo neste momento é que vostedes decidiron disfrutar das oficinas administrativas máis caras da historia deste país, porque iso é o único que vostedes fixeron, trasladar unha parte das oficinas administrativas da Xunta de Galiza ao Gaiás, efectivamente, un luxo asiático. Resúltanos, desde logo, hai que dicilo, patético ver o exercicio de propaganda que vostedes están facendo en relación coa cidade da cultura. Hai un par de meses vostedes facían nunha nota de prensa balance destos 2 anos da cidade da cultura. O seu titular é: a cidade da cultura cumpre 2 anos de austeridade nos que xenerou 509 actividades culturais e recibiu 664.739 visitas. E nos preguntámonos como se pode falar de austeridade cando se están referindo ao Gaiás. É, señor conselleiro, austero manter uns edificios que teñen uns costes anuais só de mantemento sen ter en conta ao persoal que supera os 2 millóns de euros, é dicir, máis de 7.000 euros diarios só por manter abertas esas instalacións. Vostede cree que é austero poñer en marcha unha exposición que é a exposición máis cara que se ten feito neste país, que ten un coste diario de 8.000 euros ao día e que ademais tivo unha crítica
desde logo, nada positiva e que está tendo un número de visitas que é realmente decepcionante. Saenos moi cara esa exposición, señor conselleiro. Cree vostede, señor conselleiro, que é austero gastarse só no 2010 370.000 euros en sillas e mesas, que é o que fixeron vostedes no Gaiás. A verdade é que teñen un sentido moi curioso da austeridade. A súa é sempre unha austeridade selectiva para aqueles que menos teñen. Acaba de dicilo onte vostede aquí no Parlamento. Ata queren cobrarlle as persoas por comer nos comedores escolares. Austeridade para os sectores culturais que están defendendo a cultura galega, a quen vostede claramente ataca e está estrangulando todo o noso tecido cultural. Mais non vemos, señor conselleiro, que vostede sexa austero cando falamos da cidade da cultura. Será seguramente porque vostedes queren cumprir ese soño faraónico do expresidente do señor Fraga. Efectivamente, vostedes aí non son austero. Nós cremos que esta infraestructura foi un disparate desde o principio e que no tempo en que leva aberta confírmase en que foi desde logo un moi mal contributo a este país, porque non está servindo nin para dinamizar a vida cultural, nin para apoiar a vida da cultura galega. Mire, señor conselleiro, onte o Consello da Cultura facía públicos os datos sobre o impacto da crise a nivel de emprego cultural. Sabe vostede que decían que no ano 2012 perdíronse 2.800 empregos nun ano en Galiza, 8 persoas ao paro no sector cultural cada día e, por certo, moi por riba da media estatal. Mais supoño que vostede tamén virá aquí a decirnos que non hai crise e que todo está ben. Nos seguimos afirmando que a cidade da cultura estrangula a vida cultural deste país. En Santiago de Compostela hai moitas programación que está retrocedendo mentres vostedes concentran toda a actividade na cidade da cultura, pero é que non só se baleira a cidade de Santiago de Compostela, é que vostedes están baleirando de actividade cultural ao conxunto do país. Frente a esas 509 actividades das que nos falan, nos preguntámoslle, señor conselleiro, se non lle preocupan as máis de 1.000 funcións de teatro que se perderon desde que se abriu o Gaiás, se non lle preocupan as 546 funcións que se organizaban en 163 concellos galegos a través do programa Camiños da Cultura. Por certo, un programa que costaba menos do que vostedes destinaron a mesas e sillas no Gaiás. Tampouco vemos, señor conselleiro, que a cidade da cultura este servindo para internacionalizar a nosa cultura. Mais ben, moitos medios internacionais calificaron como un disparate e como algo estrafalario a aposta que fixo no seu momento o Partido Popular. Se falamos do turismo, se vostede coñece os datos, saberá que levan en picado, caendo o número de turistas que visita o noso país desde que se abriu o Gaiás, que o ano 2012 foi un dos anos máis negativos dos últimos tempos e que, por certo, o turismo baixa en Galiza moi por riba da media do Estado, máis do doble que no medio do Estado. Polo tanto, onde está o impacto internacional que iba a ter esta situación? Mais vostedes, xa digo, non avalían rigurosamente nada. Simplemente falan dunha paralización temporal de 2 edificios e mintenlle a sociedade galega cando din que eso supón un aforro, porque eso é trasladar unha hipoteca para o futuro e estar pagando neste momento miles de millóns por manter centos de miles de euros por manter paralizados esos edificios. A decisión debería de ser a paralización definitiva para non deixar esa hipoteca. Nós tamén seguimos denunciando que os recortes na cidade da cultura están moi por baixo do que vostedes están recortando para a cultura en xeral. E falsean tamén estas cifras porque sabe vostede que están destinando os fondos da Fundación Gaiás, que tamén son públicos, a financiar a actividade da Fundación da Cidade da Cultura. Nós, señor conselleiro, creemos que non é viable seguir mantendo este despilfarro e agardamos que hoxe vostede teña algo máis que dicirnos que todo está ben ou que a culpa é dos demais. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra para respostar o conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, don Jesús Vázquez Abad.